Ola a todos. Se rebuscades nalgún caixón de algún vello moble ou nalgúna caixa abandonada, estou segura que en moitas casas aparecería un pequeno instrumento que era tremendamente popular entre os nenos nos anos 50 e 60. Estou vos falando da armónica, aínda que aquí chamámoslle a filarmónica. Xa hai pegadas de que a filarmónica se tocaba en Galicia antes da Guerra Civil, pero foi nos anos posteriores á guerra cando, como vos decía, se fixo tremendamente popular. Os nenos aprendían a tocar aquel pequeno instrumento case como un xoguete que ás veces se compraba nas feiras e outras veces viñan aos petos dos emigrantes. O caso é que ás veces tocábase en grupo, entón aí armábase a festa. E outras veces tocar a filarmónica era como algo máis íntimo que se facía pois estando un só ou entre amigos ou entre familiares. Onde máis arraigou, onde máis prendeu, foi no interior de Galicia, sobre todo na zona limítrofe con Asturias. Por iso esta noite viñemos ata aquí, ata Taramundi, un sitio precioso. Aquí imos xuntar a varios tocadores de filarmónica, entre eles Hilario e Manuel Sabane. E queremos recuperar con estes tocadores o son maravilloso dese pequeno instrumento, que non sei por qué para min ten un enorme poder evocador. Entre a alegría, a tristeza, un pouco húmido, non sei, é bonito. Ou non vos parece fermoso o son dunha filarmónica? Escoitádelo, é o son da filarmónica. Non vos lembra tamén un pouco as películas do lonxano oeste? Ademais, contan que naquel oeste americano a vida era moi dura, igual que nestas montañas da raya entre Galicia e Asturias. Antes, cando as nevadas supoñían días enteiros en poder sair da casa, tocar a filarmónica era unha maneira de entreterse e facer festa. Moitos nenos desta zona que vedes no mapa comezaban a tocala case como un xogo, mentras ían cogando ou camiñaban pola aldea dando patadas aos crollos. De neno comezou a tocar tamén Hilario de Taramundi, que veu o brillo dunha filarmónica nunha feira e máis que ningunha outra cousa desexou mercala e aprender a tocar. Este éxito da filarmónica despois da Guerra Civil aconteceu tanto en Asturias como en Galicia. De feito, de Asturias chegoulle a primeira filarmónica a Isidro, o ferreiro de Louxas, que tiña irmáns maiores traballando nas minas de carbón. Aínda hoxe, cando chegan a ser auténticos mestres do instrumento, estes músicos non acaban de creer que tocar así teña mérito algún, e seguen considerando a súa habilidade musical como un simple pasatempo, algo que fan en familia. Pero vos escoitade e veredes se mereceron apenas 100 pesetas que lle custou a Manuel a súa primeira filarmónica a mediados dos anos 50. A filarmónica é un instrumento moi interesante para a tradición musical porque, sendo económico, fácil de transportar, moi intuitivo, permitiu a moitísimos tocadores do rural interpretar melodías que estaban na súa memoria. Quero que me expliques a técnica. Técnica? En que consiste? Como se toca unha filarmónica? Pois non sei, aquí... Porque, a ver, hai moitos nenos na casa ahora mesmo que nos están vendo que teñen unha filarmónica, seguro, pero que non saben por onde empezar. Como se fai? Como se empeza? Hai que darlle moitas voltas hasta que vai caendo a cousa, non sei. Hai que ir pensando na canción que vas tocar, ou que estás tocando, tens que ir pensando e despois andando e aquí. Pero se non sabemos onde están as notas, aquí as notas como se sacan? Unhas para dentro e outras para fora, hai que soplar e aspirar ou que? Sí. Non é todo soplar, é soplar e aspirar. Home, claro. No, claro, pues, non se fai nada, non saca, non... Toca la cama no bolsillo? Sí, claro. Anda, a ver. Más ou menos. Eso é chulería,
Hilario, xa vedes, fai o que quere ca Filarmónica, pero nin así gañou chulería. Segue sendo tan nervioso e tan tímido como cando era un rapaz que apenas puido ir á escola porque había que gañar para comer. Desde entón non deixou de traballar, coidando gando, repoboando os montes, sempre aquí, sen sair da súa adorada montaña. Aquí casou con Consuelo e tiveron un fillo. En ese tempo veu como a aldea ia quedando sen máis xente ca él e a súa familia. Aquí estamos nosotros nomás. Hai outros que ven algúns fines de semana, pero poucas veces. Hai 4 casas, pero non habitadas hai unha. Pues plantamos berzas, e plantamos nabos, e plantamos zanahorias, e puerros. Todos veos hai aí, mira que grandes, que guapos, que gordos. Aquí chamalle nariz. Este que fai aquí, esa loma aí, chamalle nariz. Al final de eso, que se ve ali, que se ve triángulo, que se ve un pouco azul, que se ve o mar. O fondo de todo que non se ve está Vegadeo. Bueno, bonito é todo o monte, pero é moi bonito porque criei-me nela, tiro para ele, gusta-me bastante, é moi sano. Era chavalín, xa me gustaba moita música e despois xa comprei unha filarmónica e dio de juguete e xa empecé a serrar un pouco con ela, fui sacando algo e a pouco, pois nada. Se estaban un pouco aburrido para as tocas unhas pezas, a mellor estaban, o sea, é moi desestresa a veces. A música é, bueno, é saludable, me parece, para mí, sempre me gustou moito. E teño estado tocando e bailando, que estábamos plantando por aí nos pinos. E aos fines de mes, cando cobrabas, pois, levabas un garrafo de viño, levabas así calquera cousa para o día que cobrabas e poñíamos a todos os que estábamos traballando no monte pois, a tocar e poñíamos a bailar por aí, onde que era, nun camín. Ai, Dios, éramos novos e bailábamos no pico das pinas. A Hilario aínda lle brilla a festa nos ollos cando lembra aqueles tempos nos que cunha humilde filarmónica montaban os mellores bailes do mundo. Despois pasou anos nos que apenas tocou, pero a música sempre estivo aí, para os bons momentos e tamén para os máis duros, porque a vida era difícil cando ele era un neno que corría por esta aldea. Agora é un paraíso para os turistas que chegamos e quitamoslle fotos a todo, a cousas que non foron feitas para adornarse, non para sobrevivir. O enxeño, por exemplo, permitía aproveitar a forza da auga para mover un muiño, un mazo, un batán e ata unha planta de luz que daba para prender as bombillas de todas as casas. Esta casa chamase a Casa do Rei dos Teixoes. E nesta casa naceu miña madre. E foi casada para un pueblo que hai aquí arriba, que había 2 casas, e casárase con o meu padre, que o meu padre estaba viudo. Chamábase Sara. A vida foi, bueno, o bravo de todo. Pois sobre todo para mí. Porque eu quedei sen madre con 9 años. Con 9 anos. Eso sí que é duro. E un irmão meu con 3 anos menos, con 6. E meu padre inútil dunha tromboses. Un pouco inválido dunha perna e dun brazo. E entonces, en cuanto levantei un poquitín de cabeza, xa tuve que andar ganando para vivir, para comer, para defenderse. Pero como sobrelevas un neno de 9 anos, non sei. Sí, pero, bueno, casi non se acorda un, non razona, non nada. Acórdome que estaban cortando madeira aí nun monte, iba para onde a eles, e eu estaba un pouco tal, e dicíame que logo volvía. E eu crío, así que... Decíanche que había volver. Sí. Estabas tranquilo que había volver. Bueno, sí, ainda non volveu.
Ao tempo que aquel Hilario neno tocaba a filarmónica para aprender a vivir sen súa nai en Teramundi, había un rapaz que tamén comezaba a serrar neste instrumento ao outro lado dos cumes, en Navia de Suarna. Como lle pasou a Hilario, Manuel tamén deixaría a filarmónica aparcada na mocidade para seguir unha vida de moito traballo sempre ligada á montaña. Eu nacín aquí estamos toda a vida. Levei toda esta zona, tuve de guardia aquí na zona esta. Nin esta pista había nada. Isto estaba todo incomunicado por aquí arriba. Eses pueblos aí de Donís e por aí, eses fixámosles nosotros pola xunta, fixáronse as primeiras entradas de ir aos pueblos, eses. Estaban incomunicados todos. Co que temos traballado aí para defendelo, para que teñan estes pinares e a todo isto, toda a vida e agora que velles xa se cuadra un día que che aparece que arde a todo eso. O arboledo que levamos plantado, todos plantamos as propiedades, en fin, non sei. Vamos logo a ver. Manuel sofre cando agora ve os camiños e o monte abandonados. Non entende que neste mundo se boten a perder as cousas, os lugares, as tradicións e mesmo as culturas. Iso viu uno tamén cando fixo a mili. Tocoulle baixar da montaña e ir ao Sáhara. Moitos anos despois, o pobo que ali coñeceu o saharaui tamén está abandonado. Que che parece un pouco a situación na que están agora os saharauis? Pareceme que xa daquela tiñan que mirar outras cousas e non facer o que fai. Porque daquela o deserto ten zonas que se podían producir, que se podía facer algo ali. Ir explicarlles ali e poñelos a funcionar para que vayan para arriba e axudarlles, pero non facer o que están facendo. O que están facendo é poñendo os peores, porque un tira por un lado, Marrocos tira por un lado, España non se preocupa deles e eles solos tampouco non fai nada. Tes a sensación de que están un pouco abandonados? Sí. Bastante abandonados. Volveches do Sáhara para a montaña outra vez? Sí. E houve que adaptarse outra vez ao frío, á altura. Aquí, despois xa houve que formar birra e tal. Formar vida dele. Despois dedicaches foches tratante de madeira. Ibaste 2 ou 3 meses a madeira, aos Pirineos. Os Pirineos? Sí. E por que ibades buscar madeira, na? Porque era onde había un pleo de madeira. Ti que facías exactamente? Li fixen de todo. Cortaba a madeira e a cargar madeira ao lombo, que daquela hasta había pouca maquinaria, cargabas igual que foras un macho. Camións, e a camións, todo el día. Aquilo era máis duro ainda que o Sáhara. Levaches a filarmónica ao Sáhara ou aos Pirineos? No, eli non levei nada, pero había filarmónicas ali. Tamén había? Había algunha, sí. E non lle botaches algunha vez? Aí, préstame aquí. Alguna noite temos bailado homes con homes xuntos. É a diversión que tiñamos á noite, pois bailar hasta uns cos outros. Contou a min que un día que ibas cas cabras e con 2 cans que encontraches un bicho. Contame eso. Pois iba con a filarmónica e empecé a tocar, iba tocando así, sinto así a parte do camín, que había un muro e unha parede, sinto, pois, así moverse o monte. Empezo a tocar, mira, saliu unha culebra, abría unha boca así, cara a min, abaixo para arriba, e aquela empuñía. Pegoume un bramo igual que fora un toro. E os cais que a sentiron, acercaronse a ela, e se acercan a ela, cabín un para arriba e outro para baixo, camín abaixo. Quedei sol, pero eu camín arriba. E despois subíme por aí a 200 metros e sentí-la berrar.
A culebra? A culebra con os ramos foi como unha persona. Pero seguiu por aí máis de media hora. De que mal debías tocar a filarmónica. Claro. Ou moi feo, era. Ou moi ben. Dicíasme que sobre 15 anos ou así empezastes a traballar repoboando os montes. Sí, Por que estaban os 16. montes en árbores? Por que estaban desforestados? Porque estaban con ovellas e cabras e por aí eso. Tiña eu, pois, 15, 16 anos. Empezamos a ir aos pinos, e daquela agarrou e xa desapareceu todo. Houve un cambio de actividade. Houve un cambio de actividade. Pasaste das cabras aos pinos. Sí, e foi a migración. Xa empezou a marchar a xente e os pueblos abaixo e hasta hoy. Mira, e así fostes cambiando un pouco a paisaxe, porque desas Home, sí. montañas que de repente estaban a erva ou estaban a tal, de repente empezou a haber árbores, non? Pero o malo foi máis tarde, que despois pasaron unha porción de anos e queimou todo, casi. Claro, o que vos plantastes despois ardeu. Ardeu, casi, sí, todo isto por aquí ardera. Ardeu casi, muchísimo. E por moitos sitios, ben se vi, por todos os lados, ben se vi. Pois vaya traballo perdido, non, Hilario? Sí, claro que sí. Vaya sí, claro. traballo perdido. Foches cas cabras, foches a plantar pinos, foches a cortar pinos, foches a cargar madeira e ora pois, foches a cuidar os cortalumes e os montes. Supoño que lle quererás a montaña, ou non? Hombre, yo me quedo. Por eso digo que debían de conservar un pouco e a facer por defendela un pouco, a montaña. Na montaña dura que estes homes aprenderon a querer, a vida precisaba cada día un pouco de alegría. Por iso a simple compaña dunha filarmónica era unha fortuna, a compañeira ideal para animar o tempo de soidade, para os días nos que a neve os mantiña illados ou para facer festa cando non podían chegar os gaiteiros, algo que entendeu ben desde pequeno Isidro, o ferreiro de Louxas. Sí, 5 ou 6 anos me gustaba xa eso. Non tiña cartos para comprarlas, e gustábame cando unha filarmónica enloquecía por ela a BBC. E eu non tiña cartos, meus padres tampouco. E tiña hermanos por aí en Caboalles, pola parte de León, Asturias e por aí nas minas. Cando viñan, traíanme filarmónicas, mas me gustaba. E, jolín, eu quería que me trouxesen un pantalón. Quería mellor andar pasando frío, pero que me trouxesen a filarmónica. Isidro leva toda a vida petando no ferro, e o caso é que non lle gustaba, el quería ser albanel, pero de ferreiro era o oficio da familia, desde o seu bisavó. El comezou a traballar moi novo, non houbo tempo para moita escola, nin por suposto para academia de música algunha, pero iso non era impedimento cando sobran as ganas de tocar e facer festa. Sin letras, sin academia, sin nada, do que se oi por aí nas festas. De oída, así, pues, onde vai ben, onde non vai mal, con tal de levar o ritmo para que a xente poda levar un rumbo bailando, non? Cando tiña 20 a 30 anos non me collían nin na casa nin descalzo. Normalmente non se lle considera un instrumento, digamos, autóctono ou galego, porque é verdade que resulta ser un instrumento industrial, fabricado casi sempre fora de España, e que chegou por cauces pois máis ben de tipo comercial, pero en vista do gran arraigo e as grandes posibilidades que ofreceu a música galega, creo que é un instrumento moi interesante de estudiar, porque posibilitou que moitos rapaces desarrollaran esas inquedanzas musicais por medio do instrumento, da filarmónica. Cantos anos tiñas ti cando empezaches a tocar, máis ou menos? Eu non sei, que sei, igual tiña 12 ou 14, por aí andaría a cousa. Daquela, cando ibas cas vacas ao monte? Sí, porque, claro, como non había cuartos para nada, eu igual compraba aquilo, e tiña que andar tocando as escondidas, igual compraba unha que non se me soupase. Por que as escondidas? Non che deixaba tocar? Porque ainda non había cuartos para outras cousas, para aquilo, pero porque ganaba algo tal, pois... Mira, cal foi a primeira peza que tocaches? A primeira peza que che saleu? Sábelo, acordaste? Non me acordo. Non sei se sería un que chama un cachito. Tocas un cachiño? Me parece que era ese. Porque, claro, había que ir sacando as que fosen máis fáciles, as outras non...
outras ainda non salen hoy. E se me parece que foi a primeira que me saliu, porque era fácil. E onde escoitarías ti o cachito este? Pois non sei, porque hasta non había televisión, non había, e radio tampouco. Non sei, por aí, ao mellor nunha festa que yo oís a un grupo, ou a un gaiteiro, ou non sei que. Cando había un gaiteiro xa non tocabas isto, pero se non collías unha lata, ia isto e ia tocar, e ia saltar. Unha lata, unha filarmónica, facías aí unha festa? Ou unha botella a tocala. E formábase un tropel hasta pasar un día ou dous, se era necesario. Donde tocabas a filarmónica? Tocaba dela para facer algunha reunión, algunha festa? Sí, ou tocábala solo para ti? Non, tocaba moito para min, mentres que non se tocaban cousas que bailasen para min. E despois que eso, pois xa íbamos por aí con os pueblos por aí para arriba, tocar e facer uns bailes, e facían, viña a xente. Había un pueblo aí arriba que coi non hai nadie, e aquela había 22 mozas naquele pueblo. Contabas os pueblos por mozas? E xuntábamos nos cabanóis a facer bailes ali, Digo que contabades os pueblos por mozas. Naquel pueblo había 22 mozas. Sí. E contratábante para ir a tocar a... No, ibas por tu buena voluntad, el carajo. E outro pueblo máis arriba, e eso, que estabas tocando un cacho, e pois había algún destos que tal, e pasaban a pucha, o sombreiro, botaban todo, botaban... Este é o Taramundi de Hilario. Se non estiveste nunca, seguro que vos soa o nome da vila polas navallas. Iso é o que ten máis sona, pero este concello asturiano foi ademais pioneiro en toda España no desenvolvemento do turismo rural. Deronse conta enseguida de que se non querían seguir perdendo xente, tiñan que aproveitar as cousas boas para atraer visitantes. A súa paisaxe maravillosa, a artesanía e as tradicións. E vaia se o conseguiron. Grazas a iso, a vila medrou e apareceron os hotéis e as tendas, coidouse a paisaxe e fixeronse museos para que non se esqueza como traballaban os avós. Hilario é moi consciente de que de non ser así, en Taramundi non quedaría case ninguén. E desfruta cando ve aos mozos que inventan maneiras novas para seguir vivindo na súa terra, como fixo Juan Carlos, un amigo da familia que co Museo da Cuchillería tenta darlle un novo rumbo ao traballo do ferro. A cuchillería, as navallas especialmente, é o máis representativo. É o que queda de todo de toda a tradición relacionada co ferro. O que queda é a cuchillería, porque o resto perdeuse. Os clavos xa non se fain, as ferramentas de campo xa non se fain. Non, porque non é que las use casi. Claro, quedan coitelos, navallas e tiseiras. E menos mal que hai uns cuantos anos dicíase que se acaban uns vellos, uns señores maiores que había por aí, que en cuanto se acabe fulano e fulano e fulano, acabaron a navalla termo. Pero non, hai los jóvenes e bastante mellorados e moi buenos. Comparado con outros sitios, pois sí que a etnografía e a cuchillería, a artesanía e os oficios tradicionais sí que digamos que están máis aproveitados e sirven para crear riqueza, porque só relacionado coa cuchillería hai en torno a 30 e pico puestos de traballo. Entonces, bueno, nun concello no que somos 800 habitantes, pois é un porcentaje importante. Taramundi é famosa polas súas navallas e polos seus coitelos. A ver, que teñen os coitelos de Taramundi? Explícanos aquí, a ver. Que teñen de especial? Ten fama e corte e todo bueno.
pero hai que cuidalos, porque lévanos para as casas e a lo mellor, pois, traballan con eles na cocina e quedan por aí mollados e entón oxídanse. Pero eso hai que, cando se acaban de usar, se limpian, se fregan e sécanse e, bueno, é un... Porque a moita xente dice, coño, que non valen nada porque ferroxecen, oxídanse tal, pero tamén que hai que non os cuidan. O sea que a unha navalla, un coitelo tamén hai que cuidalos. Fíxate, unha cousa na que eu nunca pensara que había que cuidar os coitelos tamén. Sí. Non me diredes que Hilario non fai unha boa publicidade das súas navallas e coitelos, que, por certo, son ben bonitos e cortan que nin Dios. Pero tamén é certo que entre estes dous homes a admiración e o cariño son mutuos. É un maestro da filarmónica. Sí. Recordo hai uns anos na festa de San Pedro en Pres, na súa parroquia, que me sorprendeu porque nunca o ira... Sabía que tocaba, pero nunca o escoitara tocar. Sorprendeume cando sacou a filarmónica do bolso e se puxo ali a tocar un pedazo. Un gaiteiro parece que se sabe máis fácil. Enseguida se escoita. Claro, pero a filarmónica é moito máis suave, igual que a trompa, non se escoita, entonces pareceme que é todo un maestro da filarmónica, dos que xa non quedan ou queda pouquiña xente. Estamos vendo como estes tocadores, con un simple instrumento pequeno, pois son capaces de extraer unhas melodías fantásticas, porque ademais a filarmónica permite unha especie de, non sei como chamalo, pero quizá autoacompañamento, non? Os que dominan o instrumento fan a melodía e ao mesmo tempo fan como unha especie de pequenas pautas rítmicas que lles axuda a eles pois, para seguir a melodía adecuadamente. A pesar de levar anos sen tocar, tanto Hilario como Isidro ou Manuel seguen sendo capaces de facer festa con só sacar a filarmónica do peto. Manuel di que antes a montaña estaba chea de música, que se tocaba e se cantaba en calquera ocasión a ritmo de muiñeira ou de tonada asturiana, que na súa aldea eran 40 chavales e a pesar de que traballaban de estrela a estrela, eran capaces de formar festa toda a semana. Sen embargo, dos 3 fillos de Manuel e Celsa, ningún vive ali. E que a mocidade marchou a música. El mesmo deixou de tocar durante 40 anos, pero xa vedes que non se esqueceu. E despois de toda unha vida loitando pola montaña, segue intentando que non se quede baleira nin de xente nin de alegría, porque sabe que ali el ten vivido e vive moi ben, ca súa Celsa da alma, ca música da súa filarmónica e con moitas outras cousas boas que lle dan sabor á vida. Mira que pinta ten, están acabados de sacar da salga. Entonces poñémonos aquí para que sequen. Este toucín, este é o bonito, que tiña unha ou dúas, 3 hebras desto, non sabes? Porque se é un toucín blanco, non ten un sabor correcto. Aquí había anos que facíamos a 2 a 3. Matábamos 7, máis dos anos 7 cerdos. Algún ano matamos 9. Cando estaban os chavales, pero agora, pois, matamos menos. Este año matamos nomás 4. As 3 que veis son lenguas. Mais, esas do medio, esas que se ven aquí, que son máis delgadiñas, estas chamamos morcillas. Levan pieles, levan cebola, levan carne dos chorizos, todo mezclado. Teño xabón, feito na casa, da grasa do cerdo. Traes unha sosa e metes todo mezclado e vais facendo. E lava moi ben, que lava moi ben, moi ben. Eso le digo. Pon aí. Trae que... O primeiro que tens que facer é deixar os jefes mandar algo. Toma. Mira como o meu encende. Ainda gracias a Dios que me encende. Mira, ven. A min dixeronme que eras un home moi bravo. Mira, dicen, manda a muller tirar ao río, vai quitando os pantalones. Mira que simpático é ele. Foi difícil ligar con ele ou non?
Naqueles tempos. Conquistala, sí. Naqueles tempos. Sí. Non foi moi duro. No. Tocabas algo a filarmónica ou por ali. Ai, sí. Claro, xa tiña que bailar algo e bailábamos. Tócame unha canción que lle tocara esta Celsa. Levaches un xabarín. Bueno. Polas orellas. Ese non foi Contame esa historia. Non foi un solo, foron varios. Contame do cabalo do xabarín. Sí. Pero canta distancia? Como foi? Onde estaba o Pois xabarín? habería máis dun kilómetro o que levei. Onde estaba o xabarín? Pois estaba ali cerca dun río, tropezou comigo, Pobriño. e deu por tirarme a ele e soqueteiro. Pero como guiaches o xabarín hasta o corral? Sí, pois claro, dáballe duro e co meu peso soquetábalo. E que as pernas igual que un burro soquetado aí, ben enganchado. E o tío gorlando igual que cando estás matando os coches. Saliu o meu pai a axudarme aínda, a agarrar por atrás para metelo... Aí ven o rapaz da cabalo do xabarín. O cabalo non quería entrar para dentro. Non me extraña, non lle tiñas medo. Medo non lle tiña. O xabarín non lle ten medo, non lle ten medo a nada. O a algo lle terás medo. Home, medo. A nada. Non hai por que ter moito medo. A algo lle terás. As mulleres é o que digo. Oi, o máis temos que falar largo e tendido sobre eso, pero noutro momento, tócame unha peciña, anda. Para as mulleres, para compensar. Cando tocas estas pezas que tocabas antes nas festas, non che dá gana de... non che apetecería volver atrás? Home, claro que me vou... Iso era... Sí? Era o bueno, volver a... Despois de saber o que sabemos, volver. Entonces, sí. Podíamos hasta todos cambiar o mundo. Fálame deso de que ibas ás festas a tocar e tocabas e bailabas ao mesmo tempo. Como se pode tocar e bailar ao mesmo tempo? Que tocabas? Pois, Un agarrado ou que? sí, claro. Un vals, un paso doble, unha cumbia, o que sea. Eu quero probar, Sí. Quero probar. Sí, Quero probar a que toques e nos bailamos. sí. Vale, veña. Pois aí. Vamos a facer a proba. Agora hai muchísimos anos que non fixen ao mellor. Veña, vai, Hilario.
Más ou menos. Isto sí que foi unha experiencia. Está ben que che quenten a orelliña cunha filarmónica. Hilario, ven aquí. Está ben. Só nos falta unha pequena cousa, que nos des a receita do ferburo. Atención, se tendes catarro, aquí en Taramundi toman ferburo. Bueno, tenemos de moitos sitios por aquí. Ferburo. Vale, que é o ferburo? O ferburo pasa un vaso de viño blanco, fervido con azúcar. Blanco ou tinto, hai que non quer tinto, Se vou á taberna e pedir un ferburo e poñen un ferburo. Se non dices nada, mellor chupan blanco, porque usase máis. Anda, pois xa sabedes, un poquinho de ferburo, unha peciña de filarmónica, quedas como un peto. E a bailar. E a bailar. Moitas gracias, Hilario. Moitas gracias. Un placer. Vamos tomar un ferburo, veña.